de excelencia, a Rede de Mercados de Excelencia, o Grupo Popular trae hoxe unha iniciativa para crear un plan de mercados de excelencia. Normalmente, si xa tengo decidido o Executivo unha acción, non sabemos a que ven propoñer aquí, máis que a efectos propagandísticos. Normalmente, incluso, sempre nos acontece a nós que decimos que se faga isto e o Partido Popular sempre nos pon unha emenda de que se siga facendo isto, porque xa está facendo o Goberno. Se xa está facendo o Goberno, non entendemos a que ven esta iniciativa, non? Por outra banda, no fondo da cuestión é todo un exemplo das propostas do Partido Popular. Palabras moi bonitas, xeralidades, pero nada concreto e, por suposto, sin asumir que as cousas son moito máis complexas que hoxe pois, poñer un servicio a domicilio, unha modernización na fachada dun edificio. Estas cuestións son moito máis complexas e teñen que vir da man de políticas integradas a todos os niveis. Acaso a reconversión salvaxe que se produciu nos últimos 15 anos no pequeno comercio neste país é debido a que os propios comerciantes non tivesen capacidade de modernizarse, de reconvertirse? No. Evidentemente, o marco xeral creado polas políticas favoreceu a un tipo de comercio e perxudicou a outro tipo de comercio, a todos os niveis, financeiros, de infraestructuras, de modelo de ordenación das cidades, de intención tamén. Favoreceu as grandes superficies con políticas que as chamadas liberalización dos horarios, liberalización do comercio, e perxudicou aos mercados que, na realidade, tuveron moitos que pechar as portas, que facer frente a desidia das diferentes administracións, tamén é certo dos concellos. Na maior parte dos casos deixáronse deteriorar ata que non eran rehabilitables determinados mercados con valor arquitectónico, como da Plaza de Lugo na Coruña. Fixéronse traslados que duraron máis de 3 anos, co cual eso inviabiliza calquer negocio a partir de aí. Fixéronse infraestructuras para asentar grandes superficies prometendo empregos cando despois destruen empregos do pequeno comercio. En definitiva, aquí apostouse por outro modelo que non son o modelo do pequeno comercio. Os datos do pequeno comercio deste país dos últimos anos así o mostran. Galicia mostra dende o ano 2008 unha evolución peor que a media do Estado, a cola do Estado na destrución de emprego do pequeno comercio e na reducción de ventas. Benvidos, si é certo que vostedes teñen a intención seria de potenciar os mercados, porque sí que nos creemos que deben de ser defendidos e potenciados. Primeiro, para defender o emprego. Está demostrado que o pequeno comercio crea máis emprego que as grandes superficies e de maior calidade, pero tamén para defender os sectores primarios do noso país e o mercado local. Os sectores primarios do noso país, os agricultores, negocian de ti a ti co pequeno comercio, pero non negocian de ti a ti co Carrefour ou co Alcampo, e, polo tanto, a fixación dun pequeno comercio potente favorece tamén o mantemento de pequenos e medianos agricultores. Pero non se pode facer esta potenciación do pequeno comercio con este tipo de iniciativas. Nós non vamos a apoiar unha iniciativa que supoña unha cuestión que xa se está facendo e que, ademais, non concreta nada. E nós sí que, o de repetir, o da excelencia se repite en todas as, en industria, en todo, a excelencia. Non, nós creemos que ten que haber unha política para a mellora de todos os mercados de abasto. De mercados de abastos, de todos. Non queremos unhos excelentes e outros que non sexan excelentes. Queremos cuestións concretas que vostedes traigan aquí, propostas concretas de potenciación dos mercados de abasto. E entón discutiremoslas. Isto que xa se está, en teoría, facendo, utilizando o nome de mercados de excelencia, non sirve para nada aprobar esta. Podería falar de moitos casos concretos. Por exemplo, aquí se nomeou tamén o mercado de Pontedeume, tamén con protestas dos praceiros polo xeito en que se produciu, como se produciu o traslado.
os praceiros de Santa Lucía na Coruña que están denunciando que se fai unhas obras e un traslado e unha renovación sin ter en conta as opinións dos praceiros, etc. Esas pequenas cousas do día a día son as que ao final poden acabar con estes negocios, senón cun anuncio, cunha foto se vai a revertir esta situación. Por lo tanto, nos non imos apoyar esta iniciativa. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.